Nós, antes de nada, queremos mostrar a nosa solidaridade coas equipas docentes, co persoal sanitario, coas AMPAs, pero tamén cos concellos, aos que se está cargando dentro da administración galega, que ten o deber e a responsabilidade de xestionar exclusivamente tanto a sanidade como o ensino, que se está cargando con responsabilidades que van moito máis alá do que é o seu labor ordinario, non? E que por lei non lles competen. Por lo tanto, estamos vendo como se está intentando que os concellos asuman labores de desinfección a raíz de incrementar o labor tamén de limpeza e desinfección dos centros escolares de infantil e primaria. Onte mesmo ao Servicio Xurídico da Deputación da Coruña emitía un informe que se lle trasladou xa a todos os concellos, onde conclúe claramente que é un labor que lle corresponde á Xunta de Galiza, e se os concellos o prestan, en todo caso sería a Xunta o que tería que costear posteriormente os gastos nos que incurriran os concellos a facer ese labor que é unha competencia da Xunta. E por outro lado tamén vemos como se está intentando tamén demonizar ao persoal sanitario, dicindo que a sanidade funciona mal ou que non queren atender, ou dando a entender que nos centros de saúde é unha cuestión do persoal sanitario que non se atenda personalmente a máis xente, cando realmente o que está pasando é que a Xunta de Galiza non está facendo os deberes, non está cubrindo as baixas, non está contratando tamén ao persoal que nestes momentos está de vacacións, porque lle corresponde legalmente, e polo tanto eso o que está facendo é precarizar ainda máis a atención sanitaria, sobre todo a atención primaria. Nós o que dende aquí tamén queremos aplaudir, sobre todo agradecer, é a valentía das direccións e dos claustros dos institutos de secundaria e de FP, donde non é que o curso comece por que a Xunta chegara non sei que consenso cos centros de secundaria e FP, como dixo o conselleiro, senón que os directores de FP e de secundaria plantaron o inicio do curso porque non se poden cumplir os protocolos que marca a Xunta. Porque o que se está intentando facer na Galiza co ensino é unha cousa moi clara. Mentres que a Comunidade Valenciana contratou 4.500 docentes porque sabe que a única maneira de loitar contra a COVID no ensino público é desdobrar aulas, cumprir ratios, e, polo tanto, hai que contratar máis persoal docente. Aquí, en cambio, estás intentando, en vez de contratar persoas, en vez de contratar profesores e profesoras, o que se está intentando é comprar mamparas. E as mamparas non hai ningún protocolo que diga que nos centros de ensino hai que colocar mamparas. Por lo tanto, o que ten que facer a Xunta é coas transferencias que lle fixo o Estado no seu momento en materia de educación, o que ten que contratar persoal docente e desdobrar aulas para cumprir ratios. Iso é o que está pasando en Galiza, e iso é o que ten que decir o delegado. Eu agora, por a miña parte, vou ceder a palabra a Xoan Sández, que coñece de primeira man o que está pasando nos centros de saúde, para que nos conte tamén o que está pasando en Carballo, e a Daniel Pérez, para que saibades tamén as iniciativas que estamos tendo a nivel de Parlamento de Galiza. Pero non quería rematar a miña intervención sin, de alguma maneira, pois animar a xente a reclamar que se garanta a seguridade sanitaria no ensino público, que se garanta tamén que un servicio que é un pilar básico dun estado de benestar como é o sanitario pois se preste con total seguridade e que se atenda as persoas, e tamén o dereito a que se nos informe, porque estamos vendo continuamente nas redes sociais que os cidadáns e as cidadáns, diante do disparate no que se están convertindo todo isto pola falta de xestión, están reclamando ou están cargando as cintas contra os concellos porque non dan información sobre o que está pasando en cada localidade, cando é a Xunta de primeira man a que oculta ou non transmite esa información, e, polo tanto, o descoñecemento pois fai que haxa, de alguma maneira, suspicacias a hora de falar de cifras e de datos. Eu, para rematar, simplemente recordar unha frase mítica da campaña electoral que foi onte, non temos que ir a hemerotecas de hai 10 anos, hai un mes e pico, Feijóo decía, ou viña a decir eso, de que despois das eleccións seguiría habendo pandemia. Ele tiña experiencia na xestión, ou el caos. O que se demostra con todo isto é que ele é o caos. Bueno, agora que estamos na comarca de Bergantiños nunha situación xa con 4 concellos dos 7, non? Con restriccións, a comarca de Bergantiños é un dos puntos vermellos da pandemia neste momento en Galiza, non?
Primeiro, denunciar esa política oscurantista da Xunta de Galiza, do Sergas, que nega a información, estivo negando a información incluso aos concellos, ata o momento en que se lle impoñen restriccións pola situación non se lle dá a información do número de casos que hai en cada concello. Iso, aparte de ser grave, desde o punto de vista da falta de información, é tamén privar aos concellos de coñecer unha situación que lles pode levar a tomar medidas ou a facer un chamamento á cidadanía de que a situación é grave porque hai un número de casos determinado. Como non se lle dá ese número de casos ata o momento en que a situación supera ese mínimo que obriga a impor restriccións, a xente non é consciente desa realidade. Eso por unha banda. Por outra banda, tamén é certo que veo habendo algúns concellos que publicaban datos, pois non sabemos moi ben se é que había algúns concellos privilexiados que recibían información oficial ou é que os concellos conseguían a información por outras vías, os alcaldes ou alguén dos gobernos coñecía a información por outras vías e a publicaba como información oficial. Estaría ben saberlo. En calquera caso, agora, por desgraza, hai 4 concellos da comarca que se reciben o número de casos que hai en cada concello porque están nesa situación. Nesa situación grave que, ao mellor, anticipara a información, se podía ter tomado algún tipo de medidas para que non chegaran a esta situación. A información que publica o Sergas, a información oficial a que ten acceso calquera persoa, calquera cidadán ou mesmo medios de comunicación, limítase a decir o número de contagios que hai, o número de persoas que están de alta, que superaron a enfermedade, o número de falecidos en toda Galiza e por área sanitaria. Limítase a iso. Eu convido a que miredes as páxinas e a información de calquera outra comunidade autónoma e non hai ninguna comunidade autónoma que dé unha información tan escueta que negue a información incluso por idades, por comarcas, por concellos, evidentemente, como é o caso de Galiza. Eso pareceme particularmente grave. E por outra banda, tamén denunciar a situación de sobrecarga, de saturación que está vivindo ahora mesmo a atención primaria. Agora, neste momento da pandemia, onde recae todo o peso é na atención primaria. De momento, é verdade que está subindo, está aumentando o número de persoas hospitalizadas, tamén o número de persoas na UCI, pero de momento non chegas á situación do mes de marzo, ou do mes de abril, o número de hospitalizados, pero vai subindo, e veremos cando chegue o outono e o inverno, pero a realidade é que na atención primaria é onde cae todo o peso do traballo. Sobre todo porque, desde logo, hai unha insuficiencia clara de eso que lle chaman os rastrexadores. A xente que viviu situacións de contacto con positivos e tal, sabe do que falo. Moita xente non a chamou ninguén ou son as propias persoas que están nun foco determinado, que van poñendo en coñecemento dos seus contactos, que se poñan en contacto co centro de saúde, ou incluso cando son os rastrexadores os que lle chaman o que lle dine que chame o seu centro de saúde. Ao final, toda a carga do traballo, o seguimento, todo iso recae sobre a atención primaria, que está, todos os veráns está nunha situación tremenda, de recortes. Xa hai moitos anos, desde hai máis de 10-11 anos que non se sustitúe o persoal nas vacacións e, no momento no que habría que reforzar a atención primaria, atópanos con a atención primaria, con recortes e demais. Incluso agora mesmo está nunha situación que está chegando a atención hospitalaria o problema de falta de persoal, porque en enfermería, por exemplo, agora mesmo hai unha falta de profesionais, entre profesionais que están enfermos, profesionais que están en cuarentena por contacto, ou profesionais que están de baixa porque son persoas de risco. Estamos nunha situación con escasez de persoal. No caso de médicos e de pediatría é algo xa hai anos que se ven padecendo esa falta, precisamente por unha política nefasta de falta de previsión, porque de 10 ou 12 anos para atrás que hai este problema, tuveron tempo a ter feito algo para solucionar. A pandemia colleu a todo o mundo, incluído aos gobernantes, a pé cambiado. Pero claro, xa pasaron 6 meses desde que comezou a pandemia e o paso do tempo que fixo foi amosar as costuras
da xestión do COVID por parte da Xunta en materias que son da súa exclusiva competencia, como é o de educación. A gravidade da situación require e sigue requerindo medidas e protocolos claros e consensuados, co obxectivo de garantir unha volta ás aulas, neste caso presencial e, sobre todo, segura. Pero o protocolo definitivo para o COVID-19 en relación á educación publicouse o día 31 de agosto deste ano, a escasos 10 días do inicio das clases en primaria, sen tempo material para implementar as medidas sanitarias fixadas precisamente nese protocolo. Medidas que non foron consensuadas pola comunidade educativa, que dende o primer momento entendeu, creo que de unha maneira acertada, que neste caso, para loitar contra o COVID, no eido educativo, o que era necesario era disminuir necesariamente a ratio de alumnos por aula. Isto suporía desdoblar aulas e contratar novo profesorado, cousas que a Xunta, desde logo, non fixo ni se prevé que faga. En ese protocolo tamén nada se di dun posible plan B, que estaría, para o caso de que o ensino se deba realizar dende as casas, no caso de que a situación sanitaria se agrave. Plan B que así mesmo permitiría tamén que todos os nenos e todas as crianzas de Galicia puderan ter acceso a unha educación dende as súas casas de unha maneira, basándose no principio de igualdade. A vista de todo isto, a palabra que mellor define a actuación, neste caso da Consellería de Educación, é a de improvisación e inacción, neste caso nun eido como é o educativo, no que a Xunta ten competencias exclusivas. Só o compromiso e o traballo inxente e responsable dos equipos directivos dos colexios, do profesorado e do personal non docente salvou o inicio dun curso que se antollaba, polo menos, caótico. Porque isto en primaria, porque en secundaria o inicio do curso está adiado precisamente polas protestas dos equipos directivos e do profesorado que se sinten totalmente vendidos frente á inacción e á improvisación total amosada pola Xunta. Os gobernantes poden equivocarse, pero dende logo nunha situación de crise o que teñen que facer é tomar decisións. E dende a Consellería as decisións que se adoptaron, desde logo, non son, desde un punto de vista do BNG, as máis axeitadas. Cerraron escolas no rural, como a de Cumiáns, Laracha, o que supón que os nenos que se estaban nesa unidade educativa sexan desplazados a un colexio cunha ratio de alumnos xa grande e que por encima aumenten a ratio nese colexio. Outra das decisións que se adoptaron por parte da Xunta nunha situación como a do COVID foi agrupar nunha única aula a nenos de 2 cursos distintos, como ocorreu no colexio de Nértoma, en Razo, temos constancia, desde logo, que isto non son actuacións puntuais, que se están reproducindo por toda Galicia. Son medidas que, desde logo, non podemos considerar nin responsables nin aceitadas nunha situación tan grave como a xerada polo COVID. O señor Feijóo, no seu debate de investidura, non fixo autocrítica ninguna en canto na actuación da Xunta fronte ao COVID, pero casualmente, despois da investidura, aos poucos días, relevou o que sería a Conselleira de Educación, sustituíndo polo señor Román, e o que supuxo tamén a saída de pesos pesados do que sería a Consellería de Educación. Pero esperemos que o señor Román acerte nas decisións que adopte a partir de agora. Pero dende BNG o que nos tememos é que ese cambio de persoas, se non vai acompañado dun cambio de políticas educativas e dunha acción máis responsable e axeitada a situación por parte da Xunta, vaise quedar en nada. Serán cambios puramente cosméticos. E o que precisamos son precisamente actuacións dilixentes, implementando medidas consensuadas coa comunidade educativa e proporcionando os medios para aplicar esas medidas adecuadas. Por iso, dende o BNG, ven a registrar iniciativas parlamentarias denunciando esta situación. Unha delas é o relativo á Escola de Cumiáns, Laracha, e outras a nivel nacional, na que se insta a Xunta, neste caso, a consensuar de xeito urxente coa comunidade educativa un protocolo de COVID-19 claro e conciso que reixa as actuacións e normas sanitarias e académicas para o curso 2021, que se implementen medidas destinadas a garantir a conciliación familiar ante esta situación de pandemia, que se proceda a dotación inmediata aos centros de ensino de persoal docente, de administración e servizos, limpeza e sanitario para garantir unha volta ás aulas presencial e segura, e que se articulen medidas para garantir que todo o alumnado teña acceso aos medios técnicos e materiais no caso de termos que volver a un escenario de ensino dentro da casa.
Dende BNG o que esperamos é que a Xunta rectifique, escoite a comunidade educativa e adopte as medidas tendentes a de alguma maneira garantizar que as nosas crianzas van a poder acudir de unha maneira segura aos centros de ensino, tanto en primaria como en secundaria. E tamén para rematar, quixera manifestar o meu apoio total aos equipos directivos dos diferentes centros educativos, ao personal non docente e ao resto tamén do profesorado, pola actuación que están a levar neste inicio de curso, no que simplemente, solamente coa súa actuación están salvando unha situación que podría ser caótica pola inacción e pola absoluta improvisación da Xunta nun eido como educativo no que teñen competencias exclusivas.